Os 7 pecados capitais son unha clasificación dos vicios mencionados nas primeiras ensinanzas do cristianismo para educar os seus seguidores na moral cristiá. O termo capital neste contexto non se refire á magnitude do pecado, senón a que este é a orixe doutros moitos pecados. Son un tema abarcado por obras de todas as épocas. De seguro, algúns de vós, tan pronto lestes o título deste setestrelo, pensaríades no coñecido filme Seven, pero non vou poñer en relación este tema con sanguentos asasinatos, malia que sería interesante. Vou relacionalos cos 7 vagóns dun tren. Sabedes por onde vou? Si, o noso querido Curros. Como moitos saberedes, este poeta publicou unha obra chamada O Divino Sainete, que, como suxire o nome, é unha parodia da Divina Comedia de Dante. Nesta obra, Curros é o eu lírico e quen recibe por Nadal a visita de Añón. Xuntos, viaxan a Roma para a celebración do xubileo do Papa León XIII. Esta viaxe efectúana no coñecido tren dos 7 vagóns da literatura galega, un vagón por cada pecado plasmado en personaxes conspiradores contra a liberdade máis o progreso. Curros atravesa cada vagón, cada pecado, guiado por Añón. O carácter desta obra é claramente satírico e burlesco. Mediante os diálogos que se manteñen en cada vagón, o autor, dunha banda, critica e satiriza as autoridades e os inimigos do progreso e da liberdade, e, doutra banda, defende o rexurdimento. Como non facer un setestrelo acerca disto? Son exactamente 7 as portas que, por tradición, conducen ao mesmo inferno. 7 estrelas que están aí, que todos vemos a cotío, tanto durante a noite como durante o día. Inamovibles, no firmamento, inamovibles, no mesmo chan que todos pisamos. En fin, xa basta de presentacións. É hora de acompañar a Añón e máis ao célebre Curros na súa viaxe. Pasaxeiros ao tren. Agárdanos unha longa viaxe no tren dos 7 pecados capitais. Non esquezas a túa equipaxe. A maiola defínese como a falta de gana ou ánimo para facer algo, especialmente para traballar. Esta palabra apareceu por primeira vez no dicionario coa definición anteriormente descrita en 1928. O autor desta edición foi Leandro Carrea Alvarellos. Outros termos da nosa lingua para facer referencia a maiola son desidia, galvana, nugalla, preguiza e vagancia. Por outro lado, laboriosidade é o antónimo desta palabra, facendo referencia á adicación ao traballo. Noutros idiomas é coñecida como pereza, en castelán, mandra, en catalán, naxiqueriaren, en éuscaro, preguiza, en portugués, laziness, en inglés e paresse, en francés. Na mitoloxía grega, Ergía é a personificación da preguiza. É representada cun rostro somnolento, rodeada de teas de arañas e rocas rotas, simbolizando o seu noxo cara ao traballo. No Divino Sainete, a maiola é o pecado do primeiro vagón no que entran Añón e máis Curros. Aquí están todas aquelas persoas que queren ter sen esforzarse. Neste vagón, entre outros, atópanse Mella e Cesario Rodrigo. Cesario Rodrigo é o bispo que denunciou o libro de Curros por ter un contido anticlerical. Mella foi un xuíz que xulgou e condenou a Curros por atentar contra a liberdade de cultos. É acusado por preguiceiro no Divino Sainete, porque o que presentou contra o poeta era moi pobre. Simplemente se mencionaba que había unha denuncia porque publicara un libro que resultaba ofensivo, é dicir, unha sentencia que pecaba de incompleta cando esta debía ter un carácter exhaustivo e minucioso. A envexa defínese como sentimento de rabia e pena polo ben ou polas cousas alleas que se desexan para sí. Provén do termo latín invidia. Un dos significados desta palabra era o de mal de ollo. Segundo as crenzas populares, é a capacidade para danar unha persoa simplemente con mirala. A partir desa acepción, o termo foi evolucionando ata adquirir o seu significado actual. Palabras que posúen o seu mesmo significado son denteira e celos. Noutros idiomas é coñecida como envexa, en catalán, invidia, en éuscaro, invexa, en portugués, envy, en inglés e envie, en francés. Na mitoloxía grega, Tono é a personificación dos celos e máis da envexa. Este tivo moitas esposas, pero matounas a todas.
porque sospeitaba que cometían adulterio, é dicir, por celos. O vagón da envexa, no Divino Sainete, é o segundo. Antes de entrar neste, Añón advirte a Curros de ter moito cuidado. Menciónase tamén que este vagón fede. Leva sendo dende fai bastante tempo unha expresión de uso común dicir que a denteira ole dunha forma característica. Aquí atópase a galega Emilia Pardo Bazán, escritora en lingua castelá. A denteira desta muller é motivada pola propia literatura galega, criticando escritores do Rexurdimento como son o propio Curros e Rosalía. O vicio de comer e beber sen necesidade, por puro prazer. Esta palabra non evolucionou, xa en latín era gula. A procedencia da súa raíz é indoeuropea e significa tragar. Derivou ata dar lugar a palabras utilizadas de forma cotiá como deglutir. O significado de gula foi evolucionando ata adquirir o actual. Emprégase en refráns como non peca de gula o que non ten fartura e non pode pecar de gula quen nunca tivo fartura. Noutros idiomas é coñecida como gola, en catalán, glutoni, en éuscaro e máis en inglés, glutonaria, en portugués e gourmandise, en francés. Neste caso, non debe asociarse o pecado capital da gula coa deusa da mitoloxía babilónica e acadia chamada Gula. Esta última non é a personificación deste pecado capital, é a deusa da curación, e sempre é representada xunto ao seu can. No Divino Sainete, o terceiro vagón é o da gula. Este vagón é canto menos noxento. Está ateigado de frades comendo como bestas, como se na súa vida probasen bocado. O peor non é isto, o peor é o que comen. Carne de Murguía, Manuel Ángel, Oxeo, Biceto, Lamas, Pondal, Rosalía, mesmo un dos relixiosos se atopa roendo os osos do propio Curros. Este é un claro simbolismo que fai referencia á represión exercida pola Igrexa sobre os nosos máis ilustres escritores. A cólera defínese como un enfado moi violento acompañado dunha forte reacción agresiva. A medicina antiga baseábase na existencia de 4 humores, é dicir, líquidos, que determinaban o estado da persoa. Entre eles atopábase a bile vermella, que recibía o nome de cole. Críase que o exceso desta sustancia facía que aqueles que a posuísen estivesen continuamente manifestando un carácter sanguinario. Así, acabou derivando a palabra cólera. Outros termos que se empregan co mesmo significado que a cólera son furia e ira. Forman parte da súa familia léxica colérico e coléricamente. Noutros idiomas é coñecida como cólera, en catalán, aserrea, en éuscaro, raiva, en portugués, anger, en inglés ou colère, en francés. A cólera é unha característica da maior parte dos deuses mitolóxicos. Algúns exemplos disto son a reacción de Poseidón cando Ulises cegou a Polifemo, a de Zeus cando Caribdis inundou terras, e a de Medusa ao ser violada por Poseidón no templo de Atenea. A Ilíada relata a cólera de Aquiles. Un oráculo predixo que sen Aquiles non gañarían a guerra de Troia. A súa nai foi informada de que este morrería, polo que somerxeu na lagoa Estixia ata o talón, sendo esta, polo tanto, a súa única parte vulnerable. A cólera de Aquiles foi espertada nun primeiro momento porque Agamenón lle arrebatou unha escrava. Máis tarde volve a entrar en cólera pola morte do seu irmán. Aquiles, finalmente, é matado por Paris, quen lle crava unha frecha no talón. No Divino Sainete, o cuarto vagón é o da cólera. Neste, atópanse con moitos carlistas, que son seguidores dun movemento antiliberal e contrarrevolucionario, e xa que logo, criticados por Curros nesta obra. Estas persoas semellan estar rezando, pero cando Curros e Añón se paran a escoitar, decátanse de que realmente están recitando un cántico no que se menciona constantemente a violencia, a guerra.
Tamén se escoita un berro que di: "Morra Humberte, viva o Papa", que ven a aclamar a concentración do poder nas mans da Igrexa Católica. A lascivia defínese como a inclinación desmesurada aos praceres sexuais. Lascivia é unha palabra que non evolucionou dende a creación do seu termo latino. A súa raíz las é indoeuropea e significaba estar ansioso. Ao engadirlle o sufixo civia, adquire o significado de estar ansioso pola libertinaxe en calquera campo. Actualmente, emprégase para facer referencia ao ámbito sexual. O termo sinónimo de lascivia, e máis comúnmente empregado, é luxuria. Forman parte da súa familia léxica o adverbio lascivamente e o adxetivo lascivo. Coñécese noutras linguas como luxuria, en catalán e castelán, lizunqueria, en éuscaro, last, en inglés e luxure, en francés. Na mitoloxía grega, a personificación da lascivia é Afrodita. Hai quen pensa que é a personificación do amor romántico, pero é a deusa do amor no sentido sexual. Practicaba a prostitución ritual e adoita ser relacionada co mar. Na mitoloxía exipcia, a deusa da lascivia é Anuket. É chamada a Estreita, polas gargantas do Nilo, aínda que adoita producir confusións ao interpretalo noutro sentido. É quen fertilizaba os campos en época de inundación. É representada dándolle o peito ao faraón e o seu animal é a gacela. No Divino Sainete, o cuarto vagón é o da lascivia. Este é un vagón que está totalmente escuro e hai moito ruído. Añón non entra. Curros pretende dormir neste vagón, pero tan pronto como se deita, nota un beixo na súa meixela. Neste vagón non te podes dormir se non queres ser asaltado. Os pasaxeiros deste vagón son casualmente persoas beatas, criticando así Curros a propia contradición dos crentes contra as leis que rexen a súa relixión. A avaricia defínese como a ansia de acumular e atesourar diñeiro e riquezas, mesmo privándose do máis necesario. Esta palabra procede do latín avaritia, cuxo prefixo ap significa amar, querer. Na actualidade, emprégase para facer referencia á querenza polos bens materiais, especialmente. O termo oposto á avaricia é largueza, a calidade daquel que dado que ten sen pensalo dúas veces. Algunhas palabras da súa familia léxica son avarento, avaricioso e avariciosamente. Noutros idiomas é coñecida como avaricia, en catalán, cicoizqueria, en éuscaro, avareza, en portugués, avarice, en inglés, e avarice, en francés. Segundo a mitoloxía grega, a Midas foille concedido o don de que todo o que tocase se convertese en ouro. Esta virtude acabou por converterse nunha maldición, xa que non podía comer nin beber. Ao instante, o que tocaba se transformaba, incluso a súa filla. Midas quixo librarse deste don e pediulle axuda a Dionisio, que foi quen llo concedeu. Liberouno do seu pesadelo facendo bañar no río Pactulo. No Divino Sainete, o sexto vagón é o da avaricia. Nel, Añón menciona a Curros uns poucos casos de xente avarenta, cuxa única preocupación é o seu propio ben económico, sexan cales sexan os medios empregados para este fin. Entre a xente deste vagón, Curros di coñecer a 3 persoas. A un libreiro que lle mandou escribir un libro e despois non o pagou, un home que el mesmo denota como avaro, e un señor que casou a súa filla cun extraño por cartos. A altivez defínese como a característica da persoa que se cree superior ás demais, chegando mesmo a desprezalas. Procede do latín altivus, palabra que significaba relativo ou elevado. O seu prefixo é altus, morfema derivativo que evolucionou ata conformar unha palabra independente, que se emprega hoxe en día, alto. Algúns termos sinónimos desta palabra son altiveza, arrogancia, petulancia e soberbia. Por outra parte, teñen un significado oposto, humildade e modestia. Forman parte da súa familia léxica altiveza, altivo e altivamente. Noutros idiomas é coñecida como superbia, en catalán, arrotasuna, en éuscaro, orgullo, en portugués, pride, en inglés e fierté, en francés.
Un exemplo moi coñecido de soberbia na mitoloxía é o de Adán e Eva. O seu Deus púxolles unha única norma: non comer das mazás dunha árbore. Estes, en demostración da súa necesidade de sentirse superiores, cómena, e isto trae consigo o seu desterro. O derradeiro vagón é o da altivez. Este está acumulado de xoias e máis ouro. Aquí, Curros manifesta a súa humildade ante as maravillas que ven os seus ollos. O resultado é a ameaza de dúas parellas de civís, apuntándolle con armas. A soberbia rexeitando a súa calidade oposta.